A de 2010. A educación é tamén importante e esta mesma tarde estaba tendo lugar, supoño que se arrematara a isto, unha asamblea da Asociación de Nais e Pais de Alumnos da Estrada. Entre outras cousas, darase conta de que a Estrada contará con un comedor, ao menos un comedor, para os alumnos de primaria. Pero, bueno, disso falaremos mañá, posto que temos tempo de sobra para analizar polo miúdo a situación das FAMPAs ou das AMPAs. Quen analiza tamén a situación, pero neste caso do IES García Barros e do Antón Losada, e o BNG presentaban unha iniciativa non parlamentaria no Parlamento de Galicia para que se arranxen as deficiencias dos centros. Daban conta esta mesma mañá desa iniciativa en rolda de prensa. Como xa sabedes, porque creo que xa temos dado conta en algunha ocasión, casi desde o principio deste ano 2009 tivemos varias reunións con FESAMPAS, a Federación de Asociacións de Nais e Pais dos distintos centros educativos do Concello da Estrada, que nos plantexaron unha serie de deficiencias que tiñan os distintos centros do noso Concello. Despois destas reunións, Carme Adán Villamarín, que nos acompaña hoxe, presentou no Parlamento 3 iniciativas das que ela vos vai a dar conta polo miúdo en relación aos problemas principais que nos trasladou a Federación de Asociacións en relación ás deficiencias dos IES e do transporte escolar. En primeiro lugar, quero comentar, como deputada encargada no meu grupo parlamentar, o BNG, dos temas de educación, a nosa preocupación a respecto da implicación do Goberno galego, en concreto da Consellería de Educación, co ensino público. Comprobamos que este inicio de curso foi un inicio de curso no cal vimos unha reducción importante dun dereito, como era a gratuidade dos libros de texto, tamén unha non aposta polo ensino público, de algún xeito nos decimos sempre casi facerlle un ERE, eliminando moitas plazas de profesorado, tanto nas escolas de idiomas como nos diferentes centros de infantil, primaria e secundaria, e despois sin acometer as necesarias reformas para un bo funcionamento do curso escolar. Nese senso, para nós, despois de ter estado reunidas tanto por parte do BNG da Estrada como eu mesma nesa xuntanza coa Federación de Asociacións de Nais e Pais, nos plantexaban a necesidades de que para poder desenvolver con calidade o ensino nos centros, fundamentalmente no Antón Losada Diegues e no Manuel García Barros, que se acometera unha serie de reformas infraestructurais de centros que efectivamente xa teñen moitos anos, máis de 25, e necesitan obras, vamos a decir, de carácter fundamentalmente de mantemento. Nese senso, levamos ao Parlamento tanto unha pregunta respecto de cada un dos centros como unha proposición non de lei para que o máis asiña posible a Consellería de Educación era os medios necesarios para subsanar esas deficiencias que existen a nivel dos aseos, a nivel do gimnasio nestos centros. É verdade que ata o momento aínda a Consellería de Educación non dou resposta, non se levaron adiante estas obras. Agardamos poder introducir na senda ao Parlamento o máis pronto posible esta iniciativa, sobre todo porque para un concello como a Estrada e toda a súa área de influencia, os centros de ensino son algo moi importante. Moitos dos nenos e nenas que estudian nestes centros usan o transporte escolar. Dese xeito tamén introducimos unha proposición non de lei para que se melloren as líneas do transporte escolar na Estrada, porque os propios nais e pais nos mostraban a súa preocupación tanto polas rutas que fan, polos tempos de espera e tamén pola calidade dese transporte. Nese senso son unhas iniciativas de millora do ensino público da Estrada que ademais veñen a ser coherentes coa política que está desenvolvendo neste momento o BNG de recordar e de reclamar ao Goberno galego que un dos compromisos importantísimos debe ser a educación pública, que non é de recibo que neste momento se fale de austeridade para o ensino cando se están a gastar, por exemplo, 3 millóns de euros en subvencionar